O Concello de Ribeira saca a licitación a redacción do proxecto de musealización do edificio anexo á nave de Cerqueira. San Pedro apunta que é un proceso clave para a compra definitiva da construción. Novo paso do Concello de Ribeira nun proxecto clave, a compra da nave de Cerqueira. O Executivo local sacou a licitación á redacción do proxecto de musealización da edificación anexa a este inmoble, un avance destacado, segundo afirmou a alcaldesa ribeirense María San Pedro. Levamos xa uns meses dando pasos para facer definitivamente a compra do que é esa nave de Cerqueira tan ansiada para o Concello de Ribeira, para a súa adquisición, para a súa posta en marcha como ben público para edificio multiusos e para servicio de toda a veciñanza, e unha das condicións para poder mercar esa nave de Cerqueiras era dedicar unha parte á súa musealización. Onte sacábamos a licitación ata o 19 deste mes en curso, 19 de xaneiro, esa presentación de ofertas para poder levar a cabo esa musealización na parte anexa, que ademais terá tamén financiación parte a través do PSTD. Polo tanto, creo que damos un pasiño máis nese compromiso que temos coa veciñanza de Ribeira de San Pedro apunta que con esta licitación dase un paso máis do compromiso adquirido coa veciñanza de Ribeira. O que ten que ver co Museo da Conserva, co que vai a ser Cerqueira, para tratar de exhibir a veciñanza o que foi Cerqueira, o que foi a historia tamén de toda a conserva na nosa comarca, en Ribeira concretamente, e polo tanto tamén poñer en valor un traballo que se desenvolveu durante moitísimos anos e se desenvolve todavía no noso concello. Este é un condicionante e requisito para poder avanzar na adquisición da fábrica de conservas, e San Pedro afirma que hai avances nesta cuestión. Estamos dando pasos desde que chegamos ao goberno, non só con ese permiso de patrimonio, sino con esa reunión que mantivemos na Xunta no Servicio de Litoral, mantivemos tamén unha reunión na Xunta no Servicio de Patrimonio Cultural e, efectivamente, estamos facendo tamén trámites ordinarios a través do rexistro da propiedade, documentación que hai que recapitular para poder levar ao pleno que é esa compra da nave de Cerqueiras. O orzamento de licitación da redacción do proxecto de musealización é de 11.495 euros, IVA incluído. Está dirixido a empresas invitadas que poden presentar as súas ofertas ata as 23:59 horas do 19 de xaneiro a través do sistema de licitación electrónica da Xunta.